O Servizo de Socorrismo de Ribeira fixo balance das intervencións realizadas ao longo da tempada estival. A maior parte delas centráronse nos areais de Coroso por ser un dos máis concorridos e no Vilar ou na Ladeira os que rexistran maior perigosidade. En Coroso, principalmente, inda que xa unha praia tan peligrosa, pero polo do número de xente que ven aquí, polo número de persoas que a usan, pois é o que maior incidencias hai. Podemos falar de que este verán foi un verán que non hubo moitos rescates, aparte do que compañeiro, aquí en Coroso chegamos a máis de 20 rescates, en outras praias como en Castro Catía, en Touro, tamén o propio servicio de alitamento vemos outros rescates, incidencias sanitarias hubo bastantes tamén, golpes de calor, desmayos. A pesar do positivo dos resultados, os profesionais demandan máis medios para prestar un servizo máis eficaz. Dispoñer dun vehículo acuático motorizado axudaría a reducir notablemente os tempos de resposta. Que tengamos disponibilidad de algún vehículo a motor para poder realizar rescates en días realmente peligrosos y complicados para una intervención de un socorrista a nado. También eso nos permite, al final la playa del Vilar está delimitada a través de unas rocas, pero si pasa algo a partir de esas rocas nosotros tenemos que ir igualmente. Por lo tanto, poder asegurar a esas personas que aunque no estén dentro de la zona de vigilancia correspondida, poder tener los recursos para llegar a salvarlos es algo que nos puede ayudar bastante. Aparte de facer sempre a labor de prevención, sempre temos que facer rescates, aínda que non sean moi soados en prensa. E logo sempre temos, pois outro tipo de intervencións como poden ser traumatismos cranoencefálicos, mareos que teñen que acudir a ambulancia e moitas picaduras de fanaca brava. Dende o Concello recolleron estas peticións que xa foran trasladadas en diversas reunións, comprometéndose a dotar o servizo de máis medios técnicos e humanos, así como a estendelo a toda a tempada estival e mesmo a Semana Santa. Comprometémonos tamén a cara ao ano que ven poidan dispoñer de algún medio acuático co que poder realizar o seu traballo. Pero máis alá diso temos que avanzar nunha profesionalización do servizo, nunha profesionalización que ten que traducirse en máis horas de profesionais nos nosos areais e, polo tanto, queremos adquirir un compromiso diante deles que é ampliar o servizo de socorrismo nos meses de verán, que o servizo de socorrismo empece o 15 de xuño e remate o 15 de setembro, e tamén ampliando ese propio servizo en Semana Santa.